O día de hoxe xa é histórico para a área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Esta mañá comezaron os traballos de construción do Gran Montecelo. Unha gran noticia para a Sanidade Pública de Galicia, unha gran noticia para os 26 concellos aos que se lle dá cobertura sanitaria desde o punto de vista hospitalario no edificio que vamos a construir, e tamén para as 300.000 persoas que van a ter un hospital para os próximos 50 anos. Sin dúbida, hoxe é un gran día para Pontevedra, un gran día para Galicia e un gran día para a sanidade pública. A obra comezou coa demolición dunha das vivendas que foi preciso expropiar para executar o proxecto. Na primeira fase ampliarase en máis de 91.000 metros cadrados o hospital actual, coa construción de 2 edificios de 5 plantas. O dianteiro acollerá consultas externas, mentres que o traseiro destinarase a urxencias, bloque cirúrxico ou UCI pediátrica. En riba de ambos construirase un terceiro, destinado á hospitalización. Contará con 120 camas máis. Un total de 720 camas será o aforo do complexo hospitalario. O 57% delas serán individuais. Duplicaremos cun 49% máis os postos de hospital de día e incrementaremos un 92% os postos de urxencia. 117 unidades de urxencia para poder atender a máis de un centenar de persoas en urxencia. A obra supón un investimento de 134 millóns de euros que unificará a atención que actualmente se presta en Mollabao, no provincial e no propio Montecelo. O actual hospital empregarase para a atención ambulatoria e remodelarase nunha segunda fase. A achega municipal pasa polo abastecemento de auga, a rede viaria, o pago de expropiacións e a condonación do IBI o Sergas, roldando os 20 millóns de euros. Hoxe é o día cero e a partir de aquí, pois nun plazo razonable de tempo, podemos dispor na área sanitaria de un hospital con todas as novas tecnoloxías, coas camas suficientes para agudos na nosa área, todo concentrado nun mesmo edificio. Polo tanto, é un avance importantísimo, non? O presidente autonómico anunciou tamén que a intención é acelerar as obras ao máximo. As empresas aseguran que poden reducir os tempos en 30 meses para recuperar os atrasos provocados pola pandemia. O noso obxectivo é intentar que en 2 anos e medio este hospital este finalizado. Finais do ano 2023, primeiros meses do ano 2024, estou convencido que estas dúas empresas galegas entregarán ao Servicio Galego de Saúde este hospital, gañando así un ano sobre o prazo inicialmente previsto. Con esta ampliación chegan tamén novos servizos á área. É o caso da UCI pediátrica, a nova unidade de traballo, parto e recuperación do bloque obstétrico ou unha nova área de medicina nuclear.